O delegado territorial da Xunta de Galicia na Coruña visitou o Hotel Atmos en Outes, un dos beneficiarios da orde de axudas para equipamentos post-Covid que lle permitiu mellorar os sistemas domóticos e renovar os controis de acceso e rexistro. Con esta axuda da Xunta de Galicia vimos a ampliar a nosa oferta, a noso espacio na parte de recepción, en este lobby, e a mellorar esta parte de domótica que xa acompañaba a Atmos desde o principio para axudarnos a ser moito máis eficientes, moito máis sostibles e a dar un mellor servicio ao cliente, sobre todo na parte de apoio dende o exterior, que podemos que un cliente chegue aquí e tecnolóxicamente acceder el solo a unha habitación e ter todas as ventaxas que lle podemos ofrecer a golpe de un clic. Xunto a este hotel, outros 5 establecementos hostaleiros do Barbanza recibiron subvencións por valor total de 207.000 euros, orientadas á adquisición de medidores de calidade do aire, redes de control de acceso e aforos ou infraestructuras de ventilación, entre outras medidas. Un dos beneficiarios dunha axuda que fixo a Xunta de Galicia do Departamento de Turismo complementaria ás outras que xa ten, que seguramente que a maioría xa coñecemos, que é unha para mellorar os equipamentos e adaptalos pois ás necesidades surxidas pola pandemia ou, digamos, ao entorno post-Covid, non? Son axudas que están pensadas pois fundamentalmente para introducir tecnoloxía, para mellorar a xestión a través da domótica dos hotéis e dos restaurantes. En definitiva é facer coa tecnoloxía pois que se podan prestar servicios mellores, gestionar mellor as reservas e en definitiva pois adaptalos a ese entorno, a esas novas necesidades ou requerimentos que nos impón pois o que nos impuso a pandemia. A liña de axudas foi posta en marcha o pasado ano no marco das medidas impulsadas pola Xunta para apoiar o tecido empresarial galego tras a pandemia.